O mel galego contou no século XIX cun dos máis importantes estudosos apicultores na península, o padre Benigno Ledo. Este introduciu en 1880 a colmea Lallens, deixando para xeracións posteriores o seu curso práctico de apicultura, un exhaustivo e valioso manual sobre o universo apícola. A elaboración do mel é un proceso natural. O traballo que levan a cabo as abellas é o mesmo dende o principio dos tempos. O que se modificou foron os procesos que o ser humano leva a cabo para a súa obtención. O emprego de cortizos ou trobos como abelleiros foi sustituído progresivamente polas modernas colmeas, con panais movibles, que permiten a manipulación e observación directa. Cando os panais están listos, a primeira tarefa é o desoperculado, que consiste en destapar as celiñas que agochan o mel no seu interior. Os apicultores adoitan facelo cun coitelo, malia que tamén se pode empregar unha máquina que acelera esta tarefa. Daquela o mel está listo para sair das celiñas. Introdúcense os panais nun extractor que, grazas á súa forza centrífuga, provoca que o mel se desprenda. Unha vez liberado, pasa a través dun primeiro filtro que retén a cera e mailas pequenas burbullas de aire. Para obter un mel sen impurezas, o proceso de decantación prolongarase entre 10 e 20 días. Será entón cando estea listo para o seu envasado, etiquetado e posterior comercialización chegando a nós. Na actualidade contamos con 5.000 produtores de mel galego. A maioría son membros das diversas asociacións que, mantendo a nosa tradición apícola, representan unha alternativa sostible de futuro para o noso rural. Na modernización da apicultura galega, tivo un papel moi relevante a Asociación Galega de Apicultura, AGA, fundada en 1980. En Galicia, podemos mercar meles de diferentes zonas e produtores. En 2007 foi recoñecida a Indicación Xeográfica Protexida Mel de Galicia, que regula o proceso que seguen os meles que se comercializan baixo esta etiqueta. As abellas son o principal axente polinizador das plantas. O seu traballo sempre leva aparellado abondosas colleitas que serán, no seu momento, alimento para a fauna e para os humanos. As abellas son un elemento clave para manter a biodiversidade. As prácticas agroforestais sostibles, nas que non se empregan produtos tóxicos no tratamento dos cultivos, son as que garanten a supervivencia das abellas. O mel forma parte fundamental dunha dieta variada e equilibrada. Con el, fornecemos o organismo de azúcares de fácil asimilación, proteínas, oligoelementos e vitaminas. Se consumimos diariamente da orde de 40 a 50 gramos, entre 4 e 5 colleriñas, teremos unha maior resistencia fronte ao cansazo físico e intelectual. Tamén ten aplicacións terapéuticas. Por iso a empregamos nos nosos fogares cando temos gripe ou a gorxa irritada. Pola noite, para relaxarnos e dormir mellor, podemos tomar un pouco de leite quente con mel. Veredes como vos presta. As abellas chuchan o mel das plantas melíferas. En Galicia, segundo a zona na que nos atopemos, existen diferentes sabores e texturas de mel, dependendo da flora predominante preto das abellas. É pouco habitual que haxa mel monofloral,
pero en función da porcentaxe que conteña de cada planta, podemos falar de diferentes meles. Cando as abellas liban o néctar dun amplo abano de especies de flores, obtemos o mel de 1000 flores, que tamén variará o seu padal en función da cantidade de néctar empregado de cada especie. A intensiva repoboación de eucalipto levou a que hoxe exista mel monofloral desta variedade na zona das Rías Baixas, nas comarcas da Coruña e Ferrolterra e na Mariña Luguesa. Nas comarcas galegas do interior, o castiñeiro é o responsable da produción dun mel escuro, de sabor intenso e arrecendo a flor. Case sempre vai acompañado de melatos de carballo e castiñeiro. Moitas zonas de Galicia están cubertas de mato, e nelas atopamos a queiroga. Nas zonas de montaña prodúcese este mel escuro, de tons vermellos e sabor lixeiramente amargo. Nas abondosas silveiras, atopan as abellas o néctar para elaborar esta variedade de cor clara e sabor doce, con arrecendo a flores. Hai tantos meles posibles como a plantas melíferas. As posibilidades de degustación deste alimento son moi amplas. O mel é complemento perfecto de todo tipo de doces, do leite e das infusións, do pan ou da froita. A súa versatilidade permite empregalo en receitas doces ou salgadas, e as súas propiedades naturais fixeron que dende sempre estea presente na nosa cociña. Por toda Galicia podemos atopar feiras de gran tradición dedicadas ao mel. A maioría chegan co outono, como as de Lugo, As Pontes, Oleiros, Ortigueira, Pontevedra ou Arzúa. Asemade, cada ano atopamos novas iniciativas, como o Enredo do Abelleiro ou o Centro de Divulgación do Queixo e o Mel, que articula dende 2008 todo tipo de iniciativas e obradoiros. As óptimas condicións do noso ecosistema, con abondosas chuvias e bons pastos para a gandería, fixeron da produción de queixo un importante alicerce na alimentación e na economía galegas. Na época romana, a Península Ibérica exportaba queixos a outras zonas do imperio. Esta circunstancia fai supoñer que en Galicia a elaboración deste saboroso alimento se remonta moi atrás no tempo. No ano 1550 temos referencia escrita da elaboración do queixo. E no 1900, Francisco de Tamanci, importante escritor e académico galego, xa salienta a importancia deste produto nas terras de Ulla e Tambre. A elaboración do queixo baséase nun principio simple: a coagulación do leite, cru ou pasteurizado, mediante o engadido de presoiro, animal ou vexetal, e a actividade das bacterias lácticas. A produción artesá, de tradición secular, sufriría ao longo do século XX un espectacular avance. Así chegamos á situación actual, na que Galicia é distinguida como produtora duns queixos que vencellan a mellor tradición coas técnicas máis avanzadas do sector. Para obter os diferentes queixos, en Galicia ou noutros lugares do mundo, o que se fai é variar sensiblemente o proceso básico. Dependendo do tipo de leite,
do xeito de traballar a callada e do tempo de curación, o resultado será moi distinto. Deste xeito, o ser humano foi quen de crear un abondoso e saboroso número de queixos. O agarimo secular pola tradición queixeira no noso país leva a que na actualidade contemos con 4 denominacións de orixe para os nosos queixos. Os consellos reguladores son un elemento de control. Certifican que a calidade da materia prima e a elaboración deste alimento sexa sempre saudable e rigorosa conforme á tradición. A conservación da contorna rural con criterios de sustentabilidade ambiental garante a obtención de alimentos naturais e supón unha alternativa de futuro para aqueles que traballan na súa elaboración. Nunha dieta equilibrada, o queixo achega vitaminas, aminoácidos esenciais e ácidos graxos esenciais. Asemade, as bacterias boas que contén colaboran co benestar da nosa flora intestinal, protexéndonos das infeccións e, polo tanto, facéndonos máis resistentes. No caso dos cativos e das persoas maiores, as súas achegas de calcio son moi beneficiosas porque axudan a manter os osos fortes. A riqueza gandeira das nosas terras é a base para a nosa xenerosa produción leiteira. Aquí atopamos as razas rubia galega, frisona, pardo alpina e os seus cruzamentos. As diferenzas na alimentación do gando e no propio proceso de elaboración son as que determinan que o noso leite, cru ou pasteurizado, derive nas diferentes variedades. O queixo Arzúa Ulloa, característico dos concellos do Centro Xeográfico de Galicia, ten un período de maduración mínimo de 6 días. Cando está listo para a súa degustación, obtemos un produto de cor entre branca marfil e amarela pálida, con sabor a leite fresco, manteiga e iogur. O Arzúa Ulloa de Granxa diferénciase pola orixe do seu leite, que neste caso é sempre de vacas da propia explotación. Se deixamos madurar estes queixos un mínimo de 6 meses, obteremos o Arzúa Ulloa curado, que salienta pola súa textura firme e os seus intensos aromas a manteiga, vainilla e froitos secos. O queixo tetilla, característico pola súa forma cónica cóncava convexa, abrangue na súa produción toda Galicia. Tralo período mínimo de maduración de 7 días, o seu arrecendo é suave e lixeiramente acedo, lembrando o sabor do leite do que provén. San Simón da Costa é o queixo con denominación de orixe protexida propio da comarca da Terra Chá, en Lugo. Este queixo ten forma de buxaina rematada en bico e comercialízase cunha maduración mínima de 45 días o formato grande e de 30 no caso do formato pequeno, coñecido como bufón. Antes de chegar ao público, o San Simón afúmase con madeira de bidueiro. A zona de entrada dos peregrinos a Galicia polo camiño francés na provincia de Lugo focaliza a produción do queixo do cebreiro, elaborado só con leite pasteurizado. É comercializado tanto fresco como curado, neste caso cunha maduración mínima de 45 días. Ten forma de gorro de cociñeiro, textura untuosa e sabor lácteo levemente acedo. O queixo é un complemento perfecto de todo tipo de pratos e padais. As infinitas combinacións deste produto fano indispensable na cociña.
A importancia do queixo reflíctese na ateigada axenda que ten nas 4 estacións. A antiga elaboración artesá dos monxes do mosteiro de Sobrado, a Casa do Queixo, ou festas como a de Arzúa, de gran tradición por décadas, son claro indicador de que o queixo non é só cousa de ratos. Queixo e mel nas terras de Ulla e Tambre. Alguén ten fame?